Esta é a sexta e última charla do ciclo de palestras que estamos organizando dende a Asamblea de Ourense 15M co gallo do segundo aniversario. Hoxe imos falar con Andrés Otero de soberanía alimentaria e feminismo. Era activista da Marcha Mundial, delegado europea e foi parte do Comité Internacional da Marcha, é a representante de Europa, é parte da coordinadora en Vigo, da coordinadora local, é mestra a prol dese ensino público e de calidade dunha visión feminista, e nos vai falar un pouco deste tema. Antes de comenzar, se me permites un momentiño, dende a Asamblea de Ourense queríamos expresar a nosa absoluta repulsa e condena ao novo asesinato machista, esta vez dunha muller nigeriana, a Artura, que faleceu hoxe pola mañá no hospital tras ser brutalmente agredida o domingo pasado en Bilbao, unha vez máis por alguén que consideraba que tiña dereito a facer eso sobre ela, un home que consideraba que tiña dereito a facer eso sobre ela. Simplemente queríamos expresar a nosa profunda repulsa neste tema. E sin máis, o eso, Teresa, comeza a charla. Moitas gracias a Marisela e a Asamblea Aberta de Ourense por ternos convidado a falar sobre este tema que para a Marcha Mundial das Mulleres é moi importante, a soberanía alimentaria. É un tema que é un aspecto dentro do feminismo que levamos traballando dende hai anos, e vou pasar así rápido e explicando a nosa trayectoria e que aspectos nos aporta ao feminismo e ao momento actual, porque soberanía alimentaria quere dicir que todos os povos do mundo temos dereito a unha comida sana, a unha comida ecolóxica, a unha comida que permita a supervivencia de outras especies de seres vivos, non só os seres vivos humanos, senón tamén os dereitos dos animais, como se crían estes animais, como morren, como os matamos, etc. É unha reflexión ética sobre o que é a comida, unha reflexión política sobre o que é a comida e sobre o que significa o concepto de sostenibilidade e economías verdes que o capitalismo intenta introducir como un mal menor e que as mulleres da marcha rexeitamos completamente porque ese capitalismo verde é imposible de levar a cabo, non se pode facer. Hai un lema moi bonito que levaban as nosas compañeras de Brasil que decía co capitalismo non hai eco, non é posible a ecoloxía porque é contrario a eso, é un progreso, un sistema económico que sempre tira hacia adiante e a base da usurpación dos recursos naturais de outros povos ou ben a base do traballo e da usurpación dos traballos e cuidados das mulleres. Ben, soberanía alimentaria e feminismo. Bueno, non vai coas flechas. Sí, vale. O que tratamos de facer co concepto de soberanía alimentaria na marcha é explicar de forma teórica moi breve, porque senón este é un mundo bastante complicado a nivel político de onde ven o concepto de soberanía alimentaria e todas as ramas que toca. Como podes ver aí, dende o concepto ou a acuñación do concepto ecofeminismo pola francesa Françoise de Davon, o feminismo ou a morte no 1974, cando se concibe dentro do feminismo os dereitos dos animais e dos outros seres vivos non humanos, e donde cando as mulleres empezan a cuestionarse tamén a defensa dos territorios, a defensa, a loita antimilitarista, a conservación da auga, paralelamente a ese concepto europeo de ecofeminismo, que si queredes profundizar máis, hai un libro estupendo que se chama Ecofeminismo para todo mundo posible, de Alicia H. Puleo, que vos engancha coa filosofía da ilustración, o concepto de razón, e como a filosofía europea foi deixando de lado todo aquilo que era vinculado á natureza, ao mesmo tempo que se fortificaba o capitalismo, porque non interesaban os dereitos da natureza, senón o capitalismo non se teria desenvolvido da forma que se desenvolveu, non? Paralelamente a esta concepción europea de tradición filosófica, academicista, etc., vemos como na India o movimento Chipko, o movimento das mulleres Chipko, que eran as mulleres dunha comunidade
indígena que se ataron a unhas árbores milenarias para evitar que foran taladas, non? Cando os homes da súa aldea así decían que se podían talar esas árbores, que era riqueza era o progreso e era riqueza para a súa aldea, elas decidiron, e tiñan moi claro que non, porque talar unha árbore implica outras cadenas dentro da supervivencia da humanidade e, por exemplo, para elas tiñan moi claro que esas árbores eran as que conservaban a auga potable na súa aldea, que lle conservaban a fertilidade da terra, etc. Tamén temos que botar bando o movemento obreiro e toda a trayectoria e todas as tendencias do movemento obreiro na medida en que o movemento obreiro é un movemento, materialismo histórico, que racha coa visión tradicional da división de clases como algo a perpetuidade, senón como algo que hai que superar e que mete o concepto de traballo no discurso político. As persoas que traballamos somos as persoas que temos os dereitos e aí as feministas, dentro dese discurso, agora mesmo non estamos nesa situación, pero iso non quere dicir que sexa verdade. As mulleres nese discurso do movemento obreiro sempre quedamos relegadas porque para nós hai unha doble explotación que é o traballo fora e dentro da casa, que é o traballo doméstico e o traballo dos cuidados. E por outro lado temos os movimentos alternomundistas que nacen como un rexeitamento o que é a globalización brutal dos anos 90 e como se visibiliza outro xeito de internacionalismo, outro xeito de ver o mundo, non? Para a Marcha Mundial das Mulleres, o concepto de soberanía alimentaria estivo moi presente no Encontro Internacional de 2008 en Galicia. Xa no 2006 en Perú decidimos darnos estes 4 campos de acción cos cales seguimos traballando ainda hoxe en día, que son a paz e a desmilitarización, os bens comuns e a soberanía alimentaria, como é o traballo das mulleres para visibilizar ese outro traballo que non é asalariado, que non é visibilizado, que non ten convenio, por decirlo de alguna maneira, e como a violencia contra as mulleres. Bueno, para todas as persoas que estades aquí, decirvos que a Marcha Mundial das Mulleres é unha rede internacional de organizacións feministas que está vixente en Galicia desde o ano 2000. Aquí teño compañeiras da coordinadora de Ourense e bueno, que se organiza en rexións, en territorios, por exemplo, en Galicia se reorganiza de forma independiente como coordinadora nacional galega e despois estamos en diferentes coordinadoras locais. Ben, como chega a coallar isto da soberanía alimentaria dentro da Marcha Mundial das Mulleres? Pois por un sistema de alianzas con outros movimentos altermundistas e internacionalistas como é Vía Campesina. Vía Campesina é un movimento que xurde en América Latina da man do sindicato dos movimentos dos Interna, o MST, en Brasil e en outras zonas de América do Cono Sur e América do Sur, que reclama a terra para quen a traballa, algo que en España estuvo moi vixente na Segunda República, miña avó sempre o decía, que era xornaleira, non? E que ocupa esos grandes latifundios que foron usurpados e expropiados de forma ilegal as comunidades indígenas e volven a ocupados, igual que Marinaleda no sur de España, etc. Igual que as comunidades de montes galegas, tan pronto o franquismo botou mandelas e se ocupou de encherrolas de eucaliptos con un plan forestal español que non nada tiña que ver co sistema productivo galego. Nas parroquias onde quedou esa memoria, pois se reclamou de novo a volta aos montes comunais, ás comunidades veciñais, non? Que, por exemplo, na zona na que sou eu sigue vixente ainda hoxe en día. Bueno, pois estes pactos de alianzas con Vía Campesina leva a Marcha Mundial a absorber ese concepto de soberanía alimentaria por lo que ten de importante a cambio de que Vía Campesina introduza a visión de xénero en todos os seus discursos, en todas as súas campañas de formación. E a xuntanza foi para así valorada dende os grupos de traballo de mulleres da Marcha estupenda, porque nos aportamos moitísimo, tanto as mulleres do rural como as mulleres urbanas, aportamos moitísimo a unha nova visión dunha outra economía posible, como vamos a ver agora, e fomos que de chegar a grupos de mulleres dende outra perspectiva.
É moi fácil, a mí unha das cousas que me chaman sempre a atención na marcha mundial é a capacidade que teñen de falar de cousas moi complicadas con palabras moi sinxelas. O sea, falar da globalización é un concepto moi abstracto, falar do capitalismo moi abstracto, pero na marcha os talleres van desde abaixo, se van facendo discursos de abaixo hacia arriba, non? Con accións, como foi en Galicia a acción da elaboración da Carta das Mulleres para a Humanidade, a elaboración da Manta, e a elaboración de documentos para o Encontro Internacional de Vigo no 2008 e antes o Encontro de Neyeleni. O Encontro de Neyeleni foi o primeiro encontro sobre soberanía alimentaria a nivel internacional en Mali, un país que agora sabedes que está sendo desbastado de novo por os exércitos. África está sendo desbastada desde sempre por Europa. E vamos a deixarnos de si os exércitos son dun bando ou de outro, pero quen está vendendo armamento e quen está controlando as súas riquezas naturais é Europa, e punto. Andan igual que sexan musulmáns, talibáns, me da igual. Os povos non teñen a soberanía que deberían, non? Bueno, pois en Neyeleni as mulleres desta aldea de Neyeleni organizaron este encontro internacional. Dende Galicia foi unha compañera do Sindicato Labrego Galego, Isabel Villaga, e aí é onde se reafirmou e se fixo un documento moi bonito que está agora, sigue sendo actual, que podedes consultar na nosa página web, que é o documento de Neyeleni, a Declaración de Neyeleni, onde se dice o dereito dos povos a conservar o seu territorio, o dereito dos povos a ter os nosos propios recursos naturais, etc. etc. E para a marcha, o importante é analizar e reducir a feminización da pobreza, os dos principios básicos da marcha, e eliminar a violencia de xénero, sempre introducindo estas dúas premisas en todas as declaracións que poidamos apoiar. Non sei se estiveste no Encontro Internacional de Vigo no 2008, onde viñeron mulleres de 42 países e onde realizamos como accións públicas un foro aberto sábado por la tarde sobre soberanía alimentaria no 2008. Estiveron mulleres presentes, bueno, pois como Lidia Senra, que é unha autoridade galega de recoñecemento internacional sobre este tema. Lidia Senra é unha das mulleres que máis leva loitado polo agrarismo ecolóxico en Galicia. E tamén estivo presente, o sea, a soberanía alimentaria, que apareceu como un concepto máis, o que vemos é que a medida que avanzamos e a medida que se complica a situación internacional e política, é un concepto que cada vez ten máis presencia. A terceira acción internacional quere decir que a marcha cada 5 anos fai unha acción internacional, unha acción cunha repercusión tremenda onde se moviliza a todo o mundo, non? A acción internacional que se decidiu en Vigo no 2008 foi ir á República Democrática do Congo, á zona do Sud-Kivu, para estar con estas mulleres que vedes aí na foto, que eran as que nos traían, bueno, que nos aportaban a comida todos os días, nun encontro que durou unha semana. É importantísimo para nós o concepto de soberanía alimentaria, porque todas as accións que se fixeron en África nese momento, na República do Congo, que foron moitas, que estaban totalmente dirixidas a criticar o poder da industria armamentística europea, o poder da industria armamentística do goberno español, que tiñamos unha serie de textos para falar do que significan as guerras, como as guerras danlle total impunidade á ocupación de territorios, a masacre de povos enteiros, pero sempre, en calquera intervención, saía o dereito dos povos a soberanía alimentaria. Claro, para unha cultura como a nosa, que temos garantida comer todos os días, máis de 3 veces incluso, que temos supermercados ao lado da casa, que se nos apetece unha froita non temos máis que ir no froite de turno e collera, non nos supón tampouco un custo elevado dos nosos salarios, cada vez isto está cambiando, non? Pero estou falando no 2000. Era asombroso ver como estaban nese encontro internacional mulleres, por exemplo, pigmeas, das selvas da zona central da República Democrática do Congo, reclamando que Europa non talara as selvas tropicais, porque era o único lugar onde elas podían vivir. E é o único lugar onde o povo pigmeo pode vivir porque só sabe, é un pobo nómada, como sabedes, só sabe vivir da recolección e só sabe curarse por medio de medicinas naturais,
que desaparecen ou desaparecer as áreas, non? Se ti modificas o entorno onde que vive un pouco, está chamado a desaparición. Outra das analizada era como eses movimentos de poboación brutais que vemos moitas veces, non? A causa das guerras provocan que determinados entornos ecolóxicos teñen totalmente desaparecido. Unha das cousas que aprendimos é que a produción de alimentos é causa de guerra. As mulleres nos contaron como, mentras sementaban o millo crecía, e había que regalo, e había que podalo, e había que limpalo, non tiñan ningún tipo de ocupación na súa aldea. Tan pronto chegaba a época da recolección, viñan soldados. Elas, de feito, cuestionaban moito que foran sempre guerrillas ou que foran enemigos, porque decía que había soldados de todo tipo. Imaginademos nun país que leva en guerra máis de 20 anos, non? É imposible, con movimentos de poboacións. O Sud Kivu é unha zona que está ao lago e esta zona de Ruanda. Hai pouco que botaron unha película de Hotel Ruanda, a guerra entre Hutus e Tutsis. Bueno, nese lago serviu de escape para as etnias perseguidas e se asentaron nas selvas de República Democrática do Congo, nese espacio. Son repudiados pola xente, porque dicen que lle truxeron a guerra a súa terra. O sea, imaginademos un país que vive sin ningún tipo de información, o sea, que non hai información, non chega a televisión. Eso sí, móviles hai, Unha das cousas, sabedes polo tema do coltan, non? A expoliación do mineral do coltan, e unha das cousas que máis nos chamou a atención é que non había informativos, non había acceso á radio, non había emisoras de radio, pero si tiñas internet e móvil sin problema. Entón, a produción de alimentos é causa de guerra. É para que empecemos a cuestionarnos por que a soberanía alimentaria é unha cuestión política. Bueno, esta é a visita a Cacique Moenga, esta é unha foto das mulleres que levaban 10 anos reclamando que se lle recoñecera unha masacre na súa aldea. Elas falaban de Cacique Moenga, son dúas aldeas que quedan hacia o interior, no medio da selva, e elas falaban de ocupación durante meses por parte dos exércitos, e cando a Marcha Mundial pedimos que a violación fora definida como arma de guerra, porque estas aldeas sufriron violacións sistemáticas e amputación do corpo das mulleres durante meses, e algunhas delas foron enterradas vivas. Por eso se fixo un memorándum en Cacique e en Moenga. Un memorándum que costou moitísimo facer, porque incluso as forzas da ONU estiveron todo o tempo intentando que non fóramos. Era a primeira vez que chegaba xente de fora despois de 10 anos, a Cacique e a Moenga. Sí, misións humanitarias, Para que está a ONU, entón? Misións humanitarias se chaman, sí, pero nós o que vimos ali é que era protección das empresas holandesas, belgas, europeas, sí. Vamos, e polo medio da miseria e da fame, uns cochazos blindados con un armamento que flipades, sí. E iso lle chaman das guerras humanitarias. Pero bueno, ese é un concepto capitalista tamén, o de guerra humanitaria. Non inventamos os movimentos de esquerdas, inventaron eles para manter as conciencias que tiñas. A produción de alimentos tamén é causa de violencia contra as mulleres, o sea, para nós é moi importante que se equipare ao territorio co corpo da muller. Sempre se tomou e sigue ainda vixente que os corpos das mulleres non son nosos. Non hai máis que ver como o actual goberno vai tamén a decidir por nós se podemos ou non podemos abortar. Nós non temos dereito a decidir sobre nos mesmas. Ou como os corpos son algo que está para o ben da comunidade, non? Para o ben do Estado. E cando ese corpo non interesa ao Estado ou hai que ocupalo, pois utiliza a violación como arma de guerra. Ocupación e destrucción dos nosos territorios, non? Tamén a produción de alimentos, porque por a comida se move moita xente ainda e nos vamos a mover cada vez máis. Porque non sei se últimamente vades. Eu cada vez que vou facer a compra de semana a semana quedo asustada, co que sube cousas básicas como aceite, non? A guerra justifica todo isto, o sea, territorios, masacre de mulleres, masacre de povos enteiros, e o que nos preguntamos as feministas que estamos vendo isto dende fora, porque non somos mulleres que estamos en Cacique, en Moenga, canto queda fora do noso análise, canto non somos capaces de ver. Porque unha das cousas que tamén temos claro é que as feministas fomos capaces de pôr e de visibilizar moitos problemas cando se nos deu a oportunidade e a voz, pero tamén somos conscientes de que non chegamos a todo e que quedan cousas por analizar. Por exemplo, que pasa
Unha das cousas que a mí máis me aterrou no Congo é que pasa cos milleiros de criaturas que viven na montaña sin ningún tipo de socialización. A única socialización que teñen é roubar o cacho de pan a rapaza ou o rapaz que teñen ao lado. Non teñen persoas que coiden deles. Entonces, como nos une a soberanía alimentaria? As mulleres produtoras, as mulleres que producimos alimentos de forma ecolóxica, estamos encantadas con este concepto, pero tamén pomos a voz de alarma en moitos aspectos que o ecoloxismo parece que nos bota enriba, non? Como as mulleres sempre tradicionalmente cultivamos, ocupamos un sector productivo que non é un sector moi visibilizado porque non repercute, non xenera riqueza, é como o cuidado das criaturas, o parir, o cuidado das persoas enfermas, iso non é riqueza. Entón, iso queda para as mulleres, relegado ao ámbito do doméstico. O digo de forma irónica, non estou afirmando. Entón, nós o que queremos é que o ecoloxismo non nos responsabilice as mulleres da subsistencia familiar, nin da nosa comunidade, nin da nosa cultura, porque hai unha carga en todas as culturas humanas de que somos as nais e as mulleres as que transmitimos o galego, transmitimos os cuidados. Fixademos no que pasa nas comunidades islámicas. Eles van vestidos de occidentais, pero as que levan o burka son negas. Si va de Santa Lucía, onde hai así máis comunidades islámicas, veredes que os homes van con camisa blanca e pantalón, pero elas siguen levando roupa tradicional do seu povo. Por outro lado, a invisibilización das mulleres indígenas, das mulleres que somos de aldea, das que sempre estivemos aí e nunca tivemos recoñecemento en ningún lado, non? Por outro lado, temos outro problema, porque estes sectores que productivos, que poñemos as mariscadoras, porque iso tamén é soberanía alimentaria, vale? O dereito dos povos a ter a súa propia comida e a abastecerse dos recursos que lles son propios. Que pasou con marisqueo en Galicia? Nunca se lle recoñeceu dereitos laborais ás mulleres, porque eran mulleres. Agora mesmo non hai por que recoñecer dereitos, porque non hai marisqueo. A contaminación conseguiu que dúas das zonas de maior contaminación, de maior riqueza marisqueira, pero tamén de maior contaminación, que xa son declaradas zonas C, unha na zona na que vivo eu, no Valmiñor, e outra en Burgo e Coruña, están totalmente esquimadas, non hai maneira de producir nada aí. E que pasa? Que son sectores femininos, entonces, como que a sociedade non lle dá importancia ni a relevancia que ten, porque total son mulleres. E o que vos poño aí, que as mulleres do campo sempre estivemos en crise, é unha frase que dixo, que sempre di miña nai, dende que está logo isto da crise, que decía, que crise nin que crise. As mulleres pobres do campo sempre estivemos en crise, nunca tuvemos superávit, nunca pudemos vivir ben, nunca tivemos comodidades, non? Desde as mulleres consumidoras, pois o dereito a ter unha comida sana, a saber o que comemos. E isto xa vos vou a falar máis, porque está claro e evidente que esas políticas europeas de seguridade alimentar son un fiasco. Si entra na cadena alimentaria carne de cabalo, cando aí resulta que non hai carne de cabalo, imaginadvos que é riguroso e que serio é o control. Si se equivocan ca carne do cabalo, non quero pensar en que se máis se poden equivocar. O da auga. Aquí en Galicia non está vendo unha campaña moi forte polo da auga. As mulleres italianas, por exemplo, e as mulleres de Francia, sí, porque a privatización da auga potable é escandalosa en Europa. Por outro lado, hai unha privatización da auga potable para empeorar a calidade. A auga que se bebe nas cidades é pésima. Pésima, non ten, o sea, metenlle cloro as gallas, pero despois a cantidade de metais, a cantidade de residuo seco que leva, e despois isto. Isto é un invento estupendo para Sousas, Mondariz e quien queira, pero en Galicia hai pouco non tiñamos desto e ninguén morreu de sede ata o momento. Pero é unha cultura nova que se vai metendo, como a cultura de comer comida industrial, que pois se queredes falamos tamén, non? Acceder a unha alimentación respetuosa co planeta, cos seres vivos, cos diferentes grupos humanos e en galería co corpo das mulleres. As mulleres feministas vemos como cada vez a desilusión e o ataque ao corpo das mulleres é cada vez máis brutal. Hai que estar cada vez máis delgada, hai que estar cada vez uns cánones de beleza, non podemos envellecer, por exemplo, a ser bella é o peor que lle pode pasar a unha muller, pero, ollo, de onde ven toda esa campaña?
das campañas das industrias farmacéuticas, que curiosamente son as industrias farmacéuticas as que están controlando a nosa comida. E unha reflexión: é incompatible un corpo delgado con comida industrial. É incompatible, non podes. Ti non podes estar delgada se comes patatas fritas congeladas, se comes hamburguesas e se non tes unha comida sana. É imposible. E unha vida sedentaria. Como non vas a engordar? Estamos todo o día sentadas. Non, é imposible. Entonces, ainda por encima, ese tipo de alienación, non, con o noso corpo, con a nosa vida, que nos fan sentir mal. Que ainda por encima nos temos que sentir mal, pero bueno, non importa, porque hai unhas pastillas de Nestlé, si vos vedes, cada vez é máis claro. Nestlé patenta pastillas para a caída do pelo, se a industria farmacéutica e alimentaria da man sempre. Vale. Unha cuestión para o ecofeminismo, sabedes, non vou a falar aquí do ecofeminismo, non hai un solo ecofeminismo, hai moitos. Hai ecofeminismos que a Marcha Mundial das Mulleres rexeitamos, porque polo que supón de guiño ao tecnicismo e a novos, como pode ser, bueno, non me sale agora, o do cibor, non sei como se chama esta muller. Unha ecofeminista que defende a tecnoloxía como futuro da humanidade. Para nós é perigoso na medida en que non ten en conta as comunidades de base, non? Para nós é moi importante as comunidades de base. E queremos que o ecologismo preste atención ás aportacións que as feministas temos que facer, porque non queremos que se faga un discurso conservacionista da natureza sin ter en conta a visión e a sabedoría das mulleres. E isto é un texto de Gustavo Ducci, non sei se coñecedes, e escribe e dirixe unha revista que se titula así, Soberanía Alimentaria, leva moitos anos publicando, está na rede, podedes entrar, ten textos maravillosos, e el sempre fai un guiño ao feminismo. De feito, unhas xornadas que tivemos en Vigo sobre cando estiveron os da pesca en Vigo, os ministros da pesca europeos, fixemos un contracumio da pesca e viñeron as mariscadoras do Valmiñor e viñeron redeiras de Cangas para falar desa outra forma de marisqueo, non? E este home pois as entrevistou, sacou un artículo moi bonito sobre a soberanía alimentaria en Galicia e o feminismo, e el dice que hai que posar as gafas da soberanía alimentaria, que unha vez que te posas as gafas da soberanía alimentaria empezas a ver todo de outro xeito. Pero nos engadimos que as gafas ten que ser de color violeta tamén, porque se só de soberanía alimentaria non vale. Ten que ser de color violeta, porque temos moi claro que as pautas de corresponsabilidade, de axuda, de reparto no traballo, nos horarios, nos tempos, nos xeitos, incluso nos xeitos nos que actuamos nos movimentos sociais, teñen que mudar. E aí os homens sodes unha peza clave. Se non vos non movedes ficha, as mulleres seguiremos aquí predicando a defensa do feminismo, e non moveremos nada. E o importante é que temos que camiñar hacia outra sociedade, e é moi importante, bueno, pues que cheguemos a acordos donde todas as persoas teñamos pues, a dereito ao noso tempo libre, dereito a non ser sempre as culpables de todo, que non se nos culpa, etc. ¿no? Bueno, que influencia ten a soberanía alimentaria no feminismo? Bueno, pues que introduce novas realidades ás que o feminismo non chegara. Evidentemente, o mundo campesino galego, o feminismo pasoulle por riba, pero non chegou. No 2008, cando preparamos o encontro internacional, íbamos para as parroquias falando da soberanía alimentaria, que era unha feira que se iba a facer en Vigo, pois para animar as mulleres a participar, e elas se sentían integradas nese discurso feminista, non? O feminismo casi sempre se ve como un metadiscurso moi elevado, moi académico, e a realidade social das mulleres queda como un pouco illada, non? E para nós é importante, pois como pobo rural que somos, non? Fomos máis, pero bueno, sobre todo as mulleres é importante chegar con outra visión, outra perspectiva, non? Por outro lado, tamén vemos como no movimento obreiro fai falta rachar co mundo, co discurso solo productivo, o que produce, solo o mundo industrial, non? E despois a necesidade de resignificar conceptos como a natureza, corpo, xénero, e para o feminismo temos que introducir prácticas do discurso das mulleres do rural dentro do feminismo, o que nos vai ocasionar e nos está ocasionando moitos problemas. Despois vos podo explicar por qué.
ou superar a diferencia norte-sur, por exemplo, co mundo obreiro, co sindicalismo, a marcha, temos un problema cando para nós non é o obxectivo agora mesmo defender o estado do benestar, hai que superar ese concepto. Non podemos seguir defendendo o estado do benestar da maneira que se fixo toda agora, porque o noso estado do benestar supón a resignación ou que as 3/4 partes da humanidade sufran fame e a expoliación por parte dos nosos gobernos dos seus recursos naturais. O decía o Che, non? Café para todos e para todas. Aquí o comemos todas, o dice o manifesto da... Aquí o comemos todas ou todas morremos de fame, vale? E facernos presentes nos movimentos sociais. Por iso estamos aquí encantadas na Asamblea de Ourense, porque nos parece interesantísimo que sexamos quen de artellar outros movimentos máis alá dos partidos políticos e do sindicalismo clásico, no? Que é a vía que temos e unha maneira de optimismo, no? Unha luz ao fondo do túnel que nos dá soberanía alimentaria. Moi complicada, somos conscientes, porque temos que empezar por nós mesmos. É o problema que ten o feminismo, que é moi ético. Temos que empezar por nós mesmas. A soberanía alimentaria ten que empezar por nós mesmas. O feminismo ten que empezar tamén por os homens, a empezar a cuestionarse os privilegios adquiridos ao longo de milenios, e empezar a cuestionarse por que o capitalismo non foi quen de desmontar o machismo. Xa que o capitalismo está sentado na liberdade individual das persoas, por que non desmontou o machismo? Porque hai unha parte do traballo realizado polas mulleres que o capitalismo lleva genial, que é a produción, a crianza de novos obreiros, de forma gratuita e casi esclavista, porque hai mulleres que non saíron da súa casa en toda a súa vida, hai mulleres que morreron por criar os seus fillos, hai mulleres que se lles ocurre abandonar a súa parella, morren antes de pisar a rúa, vale? Entonces, eso todo hai que desmontarlo. Outro mundo é posible, outro mundo moito máis equitativo, igual para todas e todos, e máis feliz. E hai un concepto que para nós, as mulleres da marcha, é o que sempre defendemos, que é o bon viver, o buen vivir dos povos indígenas americanos, e que eu o levo sempre que vou. Para vivir e ser felices non me falta ter tanta cousa. O comentaría aquí Carlos Taibo na anterior palestra, no? O decrecemento é xa urxente, por iso non defendemos o estado do benestar, porque hai que repartir a pobreza entre todas, non o reparto da riqueza, non, hai que repartir a pobreza. A riqueza non se pode repartir porque se todo o planeta vivira como vivimos nós, estaríamos esgotando todos os recursos naturais. Non é posible. Os recursos naturais son limitados. E iso sabemos moi ben a xente que vivimos no campo, que temos unha traída de auga que nace ali nunha fonte, no medio do monte, e que como non vayamos a limpar non temos auga na casa, e que como non nos chova no inverno non temos auga na casa. Entonces, ese tipo de... Pero bueno, moi felices, que temos un agua de unha calidade extraordinaria. Non sabedes cantas empresas privadas andan detrás nosa para privatizar. E por iso temos que estar moi atentas, e atentos, porque isto non fixo máis que empezar. E as alternativas están na nosa mano. Moitas gracias. Comenzamos un pequeno debate, se alguén quere comentar algo, preguntar, calquera cuestión. Hai moito que debatir. Adiante, Bernardín. Máis urgencia. Entón, así como este organismo de representación das mulleres, qual é o número de fillos que considerades virtuoso ter? Moi buena pregunta. Falando da virtude. Pues que se puede. Claro, ves, aquí está un compañeiro que os homes os que se poden. Uma reña rei. Claro, Os que as mulleres consideren poder ter, querer e criar, e as súas compañeiras e compañeiros. Non temos unha postura... E que a marcha mundial ten un discurso dependendo do lugar do planeta no que se vea. Porque partimos dos movimentos de base. Non é unha superestructura que nos dice agora todas tedes que pensar que o mellor para o planeta é que teñades só un fillo. Non. En África iso é imposible. En África, por exemplo, costounos moito, que antes falaches das persoas travestidas, non? Bueno, os travestidos. Galego travesti. Bueno, en África, por exemplo, un debate da marcha que costou moitísimo foi
que os movimentos de base asumiran o lesbianismo como parte integrante da marcha mundial, as mulleres lesbianas organizadas, porque para elas o principio básico, o principio fundamental de calquera muller é ser nai. O apego, o concepto de maternidade é moi forte nos povos indígenas africanos, non? Entón, iso costou, traballouse, a base de leer e de formarnos e de escoitarnos tamén, porque iso é un traballo duro e lento, pois aceptaron un documento onde se recoñece os dereitos das mulleres máis alá da súa orientación sexual. E aí estamos. Claro, para ser lesbiana non é incompatible. Compatible con ser nai, non? Pero era non mellor, de... porque, o sea, se un neno pode ter 2 máis ou 3, é un trío de lesbianas. Sí. Entonces, o malo somos os homes. Que, por certo, as feministas están en contra da clonación. Ese era o debate que te iba a decir eu antes de... como se chama esta muller que vos decía antes? Dentro do ecofeminismo hai varias líneas, vale? Hai como mínimo 4 correntes. Hai indigenista de Bandana Chiva, que sale do movimento Chipko, que hai cousas nas que ao 100% tampouco estamos de acordo aquí en Galicia pola defensa que fai da sociedade tradicional. Bandana Chiva dice que no mundo tradicional hindú non hai discriminación de xénero. As mulleres galegas non podemos decir tal, porque na sociedade tradicional galega hai discriminación de xénero, e hai un artículo moi bonito de Nanina Santos dos anos 80 que analiza por que as mulleres das xeracións dos 60, 70 estudamos todas para guerras das aldeas. Estudiamos todas as que fomos así máis espabiladas e que aí non queríamos estar, porque sabíamos moi ben o que nos viña en riba, que era coidar vacas, coidar campos, coidar vellos, coidar nenos e coidar a quen se nos puxera por diante. Entón, quen lle puxo saias o agro? Ese é un artículo de Nanina Santos, para mí moi lúcido e moi interesante, que analiza o feminismo no mundo rural galego. Depois retornamos ao agro, pero xa non retornamos á sociedade tradicional da nosa familia, aí retornamos con o noso propio salario e vivindo moitas veces contestando a esa sociedade tradicional, que o fan máis mulleres, non só as galegas, as mulleres bolivarianas, por exemplo, están loitando nas súas comunidades indígenas por ter un espazo e por ter unha reclamación nesa Constitución propias e únicas para as mulleres. E o mesmo que as mulleres lesbianas, travestidas, etc. Ese espacio onde todas as persoas teñamos, sexa a nosa orientación sexual, un lugar. A clonación. Por que non defendemos a clonación? O mismo que non defendemos os transgénicos. Sabes por qué? Porque son patentes de empresas privadas. E a clonación ou os elementos que puderan servir, imagínate, toda a investigación xenética que podera servir para a mellora da nosa calidade de vida, ou sea, unha persona ten un problema de corazón e implantas un corazón dun porco e pode vivir, eso é avance, non? Ou eso é tecnoloxía, sempre e cando sexa pública e poda ser aclarada por toda a población, non para unha élite. Noso problema dos transgénicos o que vemos é como a sabedoría milenaria das sementes, do control dos campos, de cando hai que revelar. Por exemplo, a soberanía alimentaria é un concepto que non nos acaba de convencer moito, porque é un cambio radical da nosa vida. Teríamos que estar coidando os produtos do campo, atentas ás lúas, atentas ás floracións, atentos aos regos, atento ás persoas que temos hortas sabemos o que é eso. Despois, para que che medre unha leituga, tens que estar ali un mes mirando para ela, porque a leituga non nace de un día para outro. Entón, para a nosa clonación, o peligro que ten é ese, que son patentes privadas e se está patentando todo. Hai pementos de Galicia que están patentados xa. Bueno, sí, pero tú como muller tes a patente da maternidade. Entón, eu refiero eso, porque eu se quero, a mí engañarme 2 lesbianas, denlle diñeiro para ter un fillo, quitarnos o diñeiro e ao final están pasando de mí. Me deron un, así, bueno, hasta cousas confundidas, pero claro, non era algo denunciar. Entonces, vos tedes a patente da maternidade. Sí. Claro. Entón, eu como home, se fora a clonación, eso, pues non tiña que recurrir a elas. Porque ti que queres ser nai? Ou ter unha criatura? Quería ter un fillo, ou virtuosamente, ou que fora a nivel mundial. Pero podes adoptar. Bueno, eu aí no aspecto, eu son nai, e te podo decir que no aspecto biolóxico non comparto para nada esa visión biolóxica da maternidade.
A maternidade é o cariño que lle colles unha persoa, teño unha filla de 22 anos, despois de criala, coidala e convivir con ela todo este tempo. E ela comigo. Por parila, a min agora me dicen que esa filla non é a miña, a min non me das ningún disgusto, ni me das ninguna alegría, porque é unha xenética, sí que non creo na xenética neso, que la sangre tira, como dicen, es que la sangre tira, que tira, que o que te tira o cariño, que te cría, e o amor que te dá cando eres unha criatura. Eu son profe, e sabemos, a xente que somos profes e estamos nas aulas, os afectos son capaces de mover montañas. E o que non fagamos por afecto, e non fagamos con convencemento de que hai algo mellor despois, non vai... O dice moi ben un novo teórico dos movimentos sociais que se chama Zavala, que dice que o século XXI non é un século de revolucións, é un século de procesos. Porque como que a revolución está gastada. O importante é que todas as persoas vayamos camiño de algo mellor para todas e todos, non só para uns dirixentes X ou para algo que o ICM en algunhas zonas está facendo, digo ben claramente, non? Temos que cambiar todas as persoas, non dicir, ai, non, eu xa voto cada 4 anos e fulanito que me soluciona o problema. E, por exemplo, se queres ser pai, pois en algún momento da tua vida, pai ou nai, queres coidar a unha criatura, pois terás que plantexar atopar a esa criatura e coidar. Outro tema é o tema da adopción, que está como está, e por iso vos saquei o tema antes dos milleiros de... No, eu non referíame a outro tema, a fillos que levaran o teu gen. Ves? Claro, eu non comparo, eu xa te digo, non. Si te vas por aí o millor, entonces será ou fillos para todos, co cual collamos un banco de óvulos e un banco de semen e sorteamos. A ti tocou chiste, a ti tal, sin que fueran teus. Entón, claro, ou para todos ou para ninguno. É que aí hai un dilema cando dixeches tú, ou comemos todos, ou... Claro, porque falaba de comer, de supervivencia humana. No, eu considero que se non te... Ou comemos todos. Hai un dilema que entra éticamente entre o que é o universalismo kantiano e o que é o concepto de justicia salamónica. O sea, claro, non podes partir un neno por a mitad, é un concepto de Hume, que é un concepto de xetar que temos, que sin eso non, o sea, eso é moi relativo. Mira, eu creo que tamén estamos, creo que tamén temos que falar un pouco do que é a maternidade e a paternidade fora do contexto da clase, no? E da familia burguesa. Eu como son de aldea, o teño de outro xeito. Cando era pequena andábamos nos camiños e nos vigilaba unha señora que era tía, non sei, tía Dora e tía non sei que non era miña tía. Eu pensei que era miña tía, pero non era. Era unha señora que estaba ali e nos cuidaba aos 14 criaturas que estábamos na aldea, mentras depois había que ir a traballar ao campo, e xa había que ir a traballar ao campo, había que traballar ao campo. O sea, que a educación e a crianza das persoas tamén é algo social e algo da comunidade, non é só do pai e da nai. Que aí é un concepto burgués que nos fixo moitísimo dano, e está facendo moito dano, porque agora mesmo está vendo problemas familiares moi gordos, de falta de ingresos e de falta de comida nas familias, e volves outra vez a el padre e la madre, el padre e la madre. E la sociedade, o sea, non hai, a sociedade está metendo cartos ás galla nos bancos e está privatizando as escolas públicas, por exemplo, os comedores escolares. En Andalucía, non sei se sabedes, se aprobou por decreto os comedores no verán, en Canarias igual. Que pasa? Que en Galicia non hai problemas, non hai necesidade de abrir os comedores no verán nas escolas. Sobre a maternidade e a paternidade é complicado porque aparte aí porque nos movemos no terreno dos afectos. E eu, por exemplo, unha das cousas que na que te dices, tedes o don da non sei que, pero eu non consigo entender por que unha compañeira miña de 40 anos ten unha frustración e está en tratamento psiquiátrico, por que non consigue quedarse preñada? Pois non entendo por qué. E vale comigo. Xa lle diré. Porque eu non entendo porque non conseguir unha cosa non conseguir a maternidade te pode frustrar tanto. Cando se pode revertir eso en outras cousas, non sei por que é tan importante para a xente parir e ter o gen aí. E que cando vexo a miña filla non estuve dun gen, ni que estou pensando, non? Pois a señora Exa María ou tal seguramente che diría que sí. Claro.
los dedos das mans ou dos pés antes de parecer a quen es. Porque os de África tamén nos invadiron hai 200 millóns de anos. Vinieron os Homo erectus, pasou tras para arriba e acabou con a Neandertal, que estábamos metidos. Sí. Pero bueno. Que es un profesor de filosofía. Es profesor. Feijóo tamén me recortou iso. A filosofía é moi interesante. E non ya antropoloxía. Eu vim ali no Bar Miñor, no No iris Bar Miñor? En Nigrán? Bueno, eu sobre soberanía no mundo rural eu teño moi claro, no mundo urbano penso que o que se está facendo en Galicia coas cooperativas de consumo, que son diferentes persoas que se xuntan, traen produtos das aldeas ou ben as propias produtoras levan os produtos a sitios ou da cesta, non? Que se merca por internet, é un recurso, penso que estupendo. Outros son as hortas no mundo urbano, que tamén se está facendo, en Vigo están aparecendo, bueno, hai algunhas que son pijas e divinas de la muerte, podedes ir a velas pola rúa Camelias, que eu estou alucinada, sempre que ao lado da Casa das Mulleres hai unha, non nos puxeron unha, entón cando vamos a reunión quedamos alucinados porque non lle nace nunca unha erva fora de sitio. Aquilo está milimetrado, claro, as hortas das aldeas nunca fixemos hortas así, non? Eso de ter aí un cordelito, non? Todo. E bueno, pero son experiencias moi válidas. Que pasa? Que os propios gobernos municipais son moi agudos e eles regulan canto espacio se destina ás hortas urbanas. Porque, claro, cando xa hai movimentos de ocupación, como pasa no barrio do Cura, xa non lles fai tanta gracia. Pero creo que hai que ir a eso, hai que ir á ocupación de terras que están aí baldías, que son terras moi boas, que están en espacios que corren un perigo brutal de urbanización tremenda. Outro tema que tamén teríamos que falar de Galicia, porque os pexóns galegos siguen falando de urbanismo no noso país, cando temos casas baleas por todos lados e se sigue falando de urbanismo. E onde se construiu en Galiza? Nos fondos dos vales, nas zonas máis fértiles. Perdimos moitísimo cultura rural, non só polo éxodo rural, non só porque a xente do rural marchara a vivir a cidade, sino tamén porque os espacios de agras, os espacios de campo de toda a vida, os espacios máis fértiles, tienen unas urbanizaciones, por exemplo, na zona de Nigrán, onde estuve o noso compañeiro e de onde son eu, unhas urbanizacións maravillosas, estupendísimas, moi bonitas, e con logo tamén, por exemplo, non hai unha lei do territorio, por exemplo, no sentido de que xente xoven que quera recuperar castiñas vellas, que quera voltar ás aldeas, a recuperar castiñas, a recuperar terras. É dicir, é moi difícil porque te exixen proxecto de arquitecto, un montón de pasta de... É dicir, non é unha lei axeitada para que toques casi che mellores o que tú dices, construir un bar, construir unha organización, encher todo de cemento antes que recuperar todo isto. Isto é moi importante loitar por isto, porque facer unha lei axeitada á realidade para que realmente poda a xente volver a tomar a vida rural e a tomar os povos. Eso por un lado. Por outro lado, hai unha cosa moi importante que está acontecendo en España, no Estado español, que é a sociedade que ten as multinacionais de alimentación para implantar os transgénicos. É dicir, Europa ahora mesmo hai normativas que están liberando totalmente, en Italia se acaba de aprobar contra as semillas transgénicas. Sabe que España, a Monsanto, a Unilever, está encantada de España porque tiene un goberno amigo aquí que les protexe e que isto é, vamos, o sea, jauja para eles, non? Entón, eu penso que na Marcha Mundial da Muller que hai que facer un frente con outros movimentos, porque xa que o tema de soberanía alimentaria é tan importante neste momento en España, por iso que é o único país de Europa no que estamos sembrando transgénicos, os que están sembrando transgénicos, é brutal, o sea, é que incide tamén no que é a soberanía alimentaria. Penso que habería que tomar este tema, xa que o feminismo da marcha se incardina no territorio, ahora mesmo o territorio que temos é un territorio transgénico. Podemos compañero a nosa palabra despois. O meu era moi breve. Quería decir que as tendencias sociais é a ser urbanos. As tendencias sociais é que nos facamos urbanitas casi todos.
Despois, cando nos concentramos nas cidades e abandonamos o rural, cando falades de soberanía alimentaria, quen se vai ocupar de darnos os alimentos a un precio razonable e dunha maneira saudable? Porque esa é a gran duda que se me plantexa a mí a 10 anos, non a moito máis. E despois, cando falades de ocupación, hai movimentos europeos que xa están ocupando, cando ven unha rotonda, se ventan. Bueno, eu sei do caso de Inglaterra, do Morven, creo que se chama un pueblo, que todo o pueblo ao mesmo tempo cultivan todos os espacios verdes. O que pasa que pode ser un caos a hora de botar a auga, por exemplo. Pero o que me plantexa a min a duda é como vivimos como coordinamos, por un lado, como consumidores, a día de hoxe podemos consumir o que queremos, cando queremos, é un vicio adquirido, digamos, porque ahora adquirimos ese vicio, a ter que solo renunciar a comer mazás en agosto, porque realmente se estaban repartindo os amigos da terra un folleto aí na rúa do Paseo de froita de temporada. Que empezamos a educar os nosos rapaces no colexio e despois as iniciativas desas de facer hortas nos colexios, ven unha AMPA e dice que non pode ser, que estamos nun círculo que é moi difícil partir e empezar de novo. Eu opino que deberíamos empezar nos colexios, empezar coas hortas nos colexios, pero que ten que estar a sociedade preparada para eso tamén, porque tendrá que os pais tamén estar formados, que é moi complicado. Pero a 10 anos non sei como vedes vos, porque claro, cando pasamos a 10 anos... Sí, pasan rápido, Pero non, estamos aí. Falaba fai un momento que os alimentos, a día de hoxe, consumir alimentos é moi barato. O sea, manterse nutricionalmente nas 2000 kilocalorías é barato, pero manterse 2000 kilocalorías saudables é carísimo. É que esa é a gran diferencia. Ti saciaste, pero despois cando miras a tua saúde xa cambiou, e solo antes dixeches que a alimentación alimenta a industria alimentaria, o dito en inglés é food feeds pharma, que é así 3 F seguidas de todo seguido, pero é que estuve fai pouco nunha conferencia e cando miras os volúmenes económicos da alimentación, que están en Europa, está de 30.000 millóns de beneficios a industria alimentaria, e pos nunha balanza aos gastos médicos da industria alimentaria son 32.000 millóns, é dicir, que os patronos alimentarios están creando problemas de obesidade, diabetes, problemas cardíacos, e ao final a balanza está equilibrada, é dicir, os beneficios da industria alimentaria gastámonos en manternos sanos outra vez. Nada, é un apunte simplemente, pero a visión a 10 anos é o que máis me interesa. Temos aí outra palabra? Sí, pois. Eu creo que unha dos maiores valores que ten a marcha é a loita internacional, non? A relación que hai entre as loitas de todas as partes do mundo, porque eu, incluso escoitándonos, sempre teño a sensación de que dende Galiza miramos para Europa como se estuéramos máis próximos á realidade da Europa que a realidade do Perú, por exemplo, ou a realidade de México, ou a realidade de Honduras, ou a realidade de Guatemala. O sea, a nivel mineiro, xa vos digo que somos Guatemala e empeorando. E Perú xuntos. E Perú xuntos, empeorando. Entón, cando falamos de que nos voltamos urbanitas, de que vivimos o tema da alimentación, eu creo que en Galiza temos unha oportunidade única, vivimos pegadas ao campo, vivimos prácticamente no campo, a periferia desta cidade. Este concello ten 90.000 habitantes na parte máis urbanizada, pero que hai 15.000 persoas distribuídas en concellos nos que hai hortas. Bueno, eu vivo en Mende e ali podes ter unha horta perfectamente e podes ir a outro modelo, ainda que xa pequeno, de alimentación que se vai complementando coa alimentación, digamos, das grandes industrias. Podemos ter hasta galiñas, quero dicir, ese é un valor que temos na Galiza que evidentemente non pode decir máis en outras partes do Estado, non? Entón me gustaría que falas un pouco desa visión, de por que eu sinto que estamos máis próximas a
a Guatemala do que estamos a Francia. Porque a nosa forma de vida ainda é outra, non? Ainda temos unha diferencia grande con modelos dos países europeos, que digamos, tendemos a quizás esa sempre a nosa referencia. Xa está? Sí. No, que ela ten razón que estamos, quizás estamos nun punto de inflexión no que con esta da crisis de tirar hacia o lado correcto en vez de tirar ao lado incorrecto, porque estamos todos no punto de inflexión. Pero cando falas dos habitantes de aquí de Ourense, dos 90.000, si os 90.000 nos dedicáramos a consumir produtos ecolóxicos e locais, que se vai dedicar a producir no noso entorno todos eses alimentos que necesitamos? Porque claro, aí é cando empeza a seguridade alimentaria de hasta onde temos que chegar, porque somos consumidores, Eso non lo podemos obviar, que ao final, aunque sexamos todos ecolóxicos, eu vou escoller unha manzán que non vai ser a que escollas ti, seguramente, porque a min gustame que teña píntega na esquerda e a ti gusta que teña píntega xusto arriba. É complicado, por eso é moi interesante o que... Mira, vou así por partes e despois se me quedo atrás volveme a preguntar, vale? Porque son así varias cosas. A contestación ao que dixo Ximena e o que comentou antes a compañera dos transxénicos, que me parece, por que non temos unha lei do territorio en Galicia? Por que non temos unha lei do territorio? Porque somos unha colonia, non só para os transxénicos e os multinacionales, sino tamén para as empresas mineiras, para a eólica, cantas plataformas e loitas levamos no noso país, pero xa non só do terra firme, as rías, os portos deportivos volven a aparecer nos pexóns de Nigrán e no pexón de Bayona. Pero do porto deportivo de que? Si hai unha crise de petróleo tremenda. Cando falades de comida, que a comida ecolóxica é moi cara, é certo que é moi cara, e que xenera problemas médicos, tamén é certo, pero nos estamos olvidando dun problema que xenera e que é inviable, que son os problemas ecolóxicos. Producir esa cantidade de carne de ternera, de carne de porco, e iso vai chegar un momento que é inviable, primeiro, porque o transporte e as granxas, o sea, o mantemento da calefacción nas granxas, transportar todo ese gando, que non sei se ustedes miraron nos camións, pero os camións dos porcos ali en Corriño andan para arriba e para baixo en Friolouro, non? E en Coren aquí en Ourense, que é moi importante tamén, en industria alimentaria en Galicia sí que hai. Pero é viable, o sea, que nos dicen, o ecolóxico non é viable, porque é moi caro. Evidentemente é moi caro, porque agora mesmo os circuitos de produción están copados e non hai maneira. Como consigues ti vender, si vas a unha plaza de abastos, digo pola experiencia que hai ali no Valmiñor, e só podes ir o sábado pola mañán, que cando a xente da praza de abastos deixa a parte de afora. Estás loitando agora as produtoras mozas que non teñen ninguna axuda, tamén é certo, pero que, bueno, que son persoas que dicen, eu en vez de estar no paro ou vivindo na casa dos meus pais, prefiro plantar patacas, plantar a cebra e ir o sábado a venderlo, non? Esta xente está baixando a vender e teñen que pagar un mínimo imposto, que se están axudando na casa. Esa xente, por desgracia ou por sorte para nós, non vai ir a menos o número de parados e paradas, eu creo que vai ir a máis. E eu creo que incluso é un mecanismo de socialización ao mundo do campo, ao mundo da produción. Eu creo que a xente está en Vigo, eu os vexo ali nesa hortas super pijiguai da rúa Camelias, pero vexo a xente super contenta, porque hai que, mira, parece unha tontería, pero hai que, o que eu dixecho moi ben, hai que porse de acordo ca auga, hai que porse de acordo cos espazos, cos repartos, como se sementa, como... O sea, unha horta comunitaria require volver a algo que o sistema capitalista e burgués nos arrancou, que é a vida social. E a nosa forza está na medida en que sexamos capaces de traballar en grupo. E claro que temos que cambiar os hábitos, e claro que tenemos que empezar a aprender a pasar fame. Que pasa que, como decía moi ben Ximena, nos anos 80 en Galicia, o 35% da poboación, digo bolo en serio porque como son profesora de sociais o teño fresco, nos anos 80, o 35% da poboación en Galicia traballaba no sector primario, que é agricultura, gandería e pesca. 35% da poboación activa. Sabedes canta xente traballa agora mesmo? Ano 2012. Non chegamos ao 9%. O sea, que todos temos unha nai, un pai ou unha avoa que
que saliu do rural. Iso pasa incluso na cidade máis grande, en Vigo, ti vas a Vigo e todo o mundo, Vigo. E dices, industria alimentaria, pero ti vas a Vigo un domingo e non hai ninguén. Vai a Vigo pero non te estou dicindo de agora, coa crisis que se agudizou. Non, ti nos anos 80-90 ibas a Vigo un domingo non había ninguén. Non estaba a xente na Cañiza e nas aldeas aledañas e as entradas a Vigo domingo pola tarde, petados os coches de cebolas, patacas, cachos de pollo. Pero de onde saliu? Hai un libro estupendo de Xosé Manuel Beiras, A economía galega, que está desfasado e que xa non é tal, pero Galicia de onde sobreviviu? Por que foron tan potentes as folgas do naval galega? Porque había un rural mantendo a ese mundo obreiro. Eu acordome, os anos 80 en Vigo, que foi un durísimo reconversión naval, a xente do rural a comer a miña casa, que non sabíamos de que era, pero era xente que aparecía por ali e a miña lei era o de máis normal, a xente comía con nos. Non lle daba diñeiro, porque miña lei se dicía, eu diñeiro non lle daba ninguén, pero comer se comía, e porque se mantivo esa... e hoxe en día igual, se mantén. Como se pode empezar? Os circuitos hai que generar, non nos van a dar feitos. Evidentemente, as hortas nos escolas son unha pasada, pero non só para que as criaturas aprendan a cultivar e aprendan, sino para que aprendan a socializarse. Porque hasta na escola temos a manía de competitividade, de tú eres máis listo que fulanito, non le ayudes al outro porque non sei que, o sea, eso non se pode consentir nunha escola. A escola está para socializarnos e para que sexamos mellores persoas unhas cas outras e outras con uns. Entón, bueno, eu teño a experiencia por primeira vez este ano dunha horta nun instituto. Choran por ir á horta. Están felices, están emocionados, rapaces de Mos, ao lado de Porriño. É a primeira vez, algúns deles, que plantaban unha semente, porque se criaron nos pisos e hai dúas clases sociais en Mos, os dos pisos e os do rural. Entón, os dos pisos non saben o que é unha semente. E emocionanse, porque realmente o mundo natural emocionanos. E eu creo que saca o mellor das persoas. No, socializar, despois tamén habrá problemas cos marcos. Claro. Pero iso... Pois hai que imagine que se va a socialización, problemas hai que cos marcos. Pero mira, pero que eso en Galicia, despois temos o monte comunal, eu digo o vexo na miña parroquia, e todo o mundo a muerte polo monte comunal, e que ninguén lle toca un marco monte comunal, porque se ti ainda queres lindas co monte comunal e queres coller un trozo, non te preocupes que xa che veñen a chamar a atención. E cousa que me parece estupenda, porque a propiedade comunal ten que pervivir e é algo, unha experiencia que temos aí. Eu gustaríame saber que foi o que pasou pola nosa cabeza. Está claro que os anos 60 e 70 desarrollistas en España foron un boom e fixeron tabla rasa con todo o que tiñamos aprendido, non? O momento de poboación tamén. Tamén. De poboación. Hacia cidades. Si ven a xente vigador rural, a xente miraba, porque deu un poquinho para toda a familia. Sí. Vamos a poñer a vida de outros A vida no rural non é cómoda, evidente. É un disenante, é moi esclava. A día dulce a vida no rural é bastante máis levadeira. A día dulce a vida no rural é bastante máis levadeira. Desde que se inventou o forro polar e o cuarentén, se gustaría traballar a casa de chove. É sin eso, o que pasa hoxe no rural é o que lle hora do rural. En esta conferencia, bueno, porque ali non agualo, paso 4 días e estou solo co sabalí e co porco, que por certo acabame cas plantacións que teño. Son plantacións tamén de árboles forestales e tamén teño 3 ou 4 hortas. E aquí era que ti aproveitaras para tirarlle das orellas ao resto dos compañeros do 15M, que o que lle fixen unha proposta é o de hortos urbans, e vamos, vexome eu solo traballando nesa horta, que por outra parte o Ayuntamiento non me quere dar o facilitar o catastro da propiedade de fincas que ten abandonadas e con eso necesitaríamos unha ocupación. Pero xa teño hallado fincas aí no medio de Ourense ao lado do parque enorme, que os propietarios dicen que están en Vigo, así, pero e son un peligro para os incendios forestais. Xa, eso é outra. Pero a xente do 15M moito que quere falar, mandar, todo eso, pero coller a sacha, coller a peta, e aquel, eso é. Eu non lle voto... Vou te convidar un día a Pedro para explicar o que coller a sacha. Bueno, tú cuídate de salvar, que xa te veio,
Beiras, o único que dixo é porque lle botei o día das eleccións que estaba no sol. É o mellor de todos, o mellor que dixo hasta ahora, porque do puñetazo na mesa hasta... Eu falei dun libro teórico del que realiza economía galega. E por que economía galega? Non... No, eu era simplemente para... Eu non milito en un partido. Un pouco da visión esta da luta internacional, non? E das alianzas, Ah. e de por que mirar cara, deixar de mirar cara este lado e mirarnos un pouco para o outro, non? Pois por eso, porque hai 30 anos éramos o 35% do sector primario. Porque tivemos empresas multinacionais explotando os nosos recursos naturais como Ence na ría de Pontevedra, Pescanova na ría de Vigo con todos os aterramentos e toda a contaminación, Citroën, etc., etc., etc. Donde tivemos un capital social inmenso invertido nesas empresas multinacionais sin repercusión no noso territorio. Por que non se quere ter unha lei de territorio? Porque non interesa. En África non hai leis de territorio. Non hai unha lei de protección das selvas tropicais a nivel internacional, pero despois non hai. Vas no avión e miras inmensas esplanadas de árbores totalmente talados, non? Despois, por que Europa permite a entrada desa madeira nos nosos mercados? Por que Europa permite que no Porto de Vigo se venda tiburón cando está prohibido na Unión Europea? Que pasa? Que en Vigo se vende tiburón ao mercado asiático, porque unha vez que cae nas redes non o van a tirar, entón o venden en Vigo. Bueno, é unha cousa sin moito sentido. Despois, a esquilmación, o sea, ter hoxe en día o nivel de comida que temos non vos esquezades, non é só o que nos vai a repercutir na nosa saúde, que tamén é que é inviable. Iso necesitase tal cantidade de agua potable, tal cantidade de recursos de piensos, tal cantidade de petróleo, tal cantidade de vacinas, de medicinas, que é inviable esa comida. Entonces, de aquí a 10 anos temos que empezar a pensar que igual temos que empezar a comer as mazás con mechos, empezar a parar os pés a Celtia Agraria, por exemplo. Celtia Agraria estuvo hasta hai pouco vendendo un pesticida en Galicia. En Galicia hai un brote, bueno, xa dende hai casi 10 anos, de Parkinson nas persoas maiores, e se sabe que Celtia Agraria estaba comercializando, non me acordo agora, un derivado do TDT, que está prohibido en toda Galicia, pero en toda Europa, pero en Galicia se sigue usando. Por que estamos máis vinculados aos povos indígenas de América? Porque se nos fai o mesmo caso que estes povos indígenas. Somos nada. Importamos nada. Vos pensades que despois da manifestación que hubo o domingo pasado en Compostela contra a minería, estes desgraciados van a seguir aprobando e concedendo cuadrículas en toda Galicia? Vos sabedes o que significa unha mina a ceo aberto? Que cando estábamos organizando os autobuses na zona do Vamiñor, había un rapaz que me decía: e de verdade usted piensa, xente nova que foi mogollón, non? Porque eu creo que o vídeo só lle boto que falta que estaba feito en español, non? Pero o vídeo é moi ilustrativo e parece que cando fai xente do cine, pois chega, senón non se ve. E me decía: usted piensa que va a ser así? Entón dixe: non, vai ser peor, non vai ser como no vídeo. Por qué? Digo, porque vas a ter o lado de Vigo. Ai, sí, digo, sí, vas a ter o polvo, vas a ter os pepinazos que van a meter, porque todo o redor de Vigo é granito puro e duro, e eso non se rompe con unha piqueta, eso se mete de dinamita, sino que non lo digan a xente cando nos construíron a autopista, como fixeron. Vas a ter os camións pasando de terra, van a aterrar a ría máis do que está, porque a ría de Vigo, todos xa sabemos, o do Ave para onde está indo, etc. Para que van a facer unha lei de territorio? Que importa? Si en Galicia aguantamos todo e ainda por encima os votamos, con maiorías absolutas. É que... E aparte ainda que os votáramos con maiorías absolutas, tal e como está pasando, e o que está pasando agora mesmo, me parece unha sinvergüencería tal e un fascismo tal, que teñen a desfachatez de decir que o que fan o fan porque teñen maioría absoluta e o que fan o fan porque son fascistas. Porque a maioría absoluta non te dá dereito a facer eso. Cando tes unha parte do povo que non o acepta. A maioría absoluta non te dá dereito a dispoñer do corpo das mulleres, cando hai unha lei consensuada. Entón, unha maioría absoluta cambia un goberno da noite para o mañana, así. Eso que eles entenden. A terra inteira. E nos venden todo, que nos venden todo. Porque fixádevos, en Vigo, ni siquiera o campus universitario, que é unha zona que está
na ladeira do Monte Galiñeiro, as cuadrículas das minas lle chega á universidade. E daí nada. Non me lo perdara, sei que a universidade tampouco pía moito, Tan encantados que non sei cantos millóns van a dar a non sei cantos investigadores de xeoloxía. Xa está. Aquí cada un mira por seu. Ese é un problema tamén que temos neste país. É un problema de educación. Eso é un problema neoliberalista. Hai que traballar en grupo e temos que pensar... E educar, educación, desde nenos. Claro, aí estamos. Que pasa? Que tamén a educación sabe o que nos están dando. Tamén por maioría absoluta ellos tienen derecho. Pero a educación porque les interesa tamén. Por suposto. Tenos con... Así non terían a perroflotas de 15. Efectivamente. Non, e aparte que unha farsa. Argumentar unha necesidade dunha lei de educación porque a calidade de educación en España é mala cando sabemos por unha enquisa de Eurostat que o 25% das persoas que están traballando agora mesmo en España entre 24 e 29 anos están por enriba da súa cualificación profesional. Entón, onde está a baixa calidade nestes países? Onde está a baixa calidade se nos están marchando todas as persoas cualificadas do país? E están sendo reclamadas en toda a Europa. Eu vou ter outra cousa de outra, Teresa, que por exemplo, ahora, o cambio climático. O cambio climático estamos terribles, o sea, vamos a pasar fame, realmente. Porque isto de que non vai haber verán este ano, estuve no outro día un artigo, de que non vai haber verán este ano, non vai haber verán nunca máis. Sí, porque o corremento do Polo Norte está causando que todas estas correntes frías de aire que están favorecendo a diferencias de clima nas estacións no hemisferio norte que dan lugar a colleitas de cereais, todo isto que requiere unha humedade determinada, unha temperatura determinada, solamente o cereal, que a base da alimentación se van a ir van a desaparecer. Es decir, que a humanidade vai a atravesar un camiño. Este discurso sobre a alimentaria, eu penso que é o discurso. Sí, é o discurso. Eu por iso vos decía que non ao principio nos chegou así de refilón, pero a medida que pasan os anos, e está aí Ximena que o sabe, cada vez é máis presente e cada vez é máis demandado que a marcha faremos sobre soberanía alimentaria. E claro, pois aquí estamos, non? Pero que xa dende o 2006 ao 2013 xa van uns anos, non? E eu vexo que aparte non estábamos equivocadas, non? Porque, visto lo visto... Unha cousa que vos quería apuntar que se me olvidou. Cando falaba o compañeiro dos ecolóxicos para ricos, e é certo, fixadevos como este capitalismo é moi perverso. É tan perverso que é capaz de que a primeira dama de Estados Unidos salga a su maravilloso jardín a plantar lechugas con sus hijos e lo vea todo el planeta, porque lo vimos, ¿verdad? Todos. Pero unha acción positiva. Sí. Sí. Mentras tanto, no seu país hai unhas bolsas de fame bestiais e a comida lixo é a única comida que teñen acceso as persoas. Sabemos... Perdón, por interrumpir. Non te preocupes. E les chaman de desertos alimentarios porque hai sitios donde en Estados Unidos donde non é posible acceso a alimento fresco. Entonces hai innovación neso tamén, porque a nosa DKV que nos viña a vender pescado por Galiza, en Estados Unidos é a DKV que les vai vender produto fresco a barrios que están, digamos, nos suburbios e destas maneiras, porque eso non teñen acceso, se tendrán acceso a un Tesco ou non sei, un mall destos americanos, pero non acceso a comida fresca. En ese sitio é onde están empezando os movimentos de ocupación de terras, e cando en Estados Unidos ocupas unha terra que non é túa, ven un tío con unha escopeta e pegaxe un tiro ou denunciante automáticamente. Pero diga, eu non son... Eu quero dicir é que o movimento da primeira dama americana é moi importante tamén para... É un eco interesante para estes momentos, porque a repercusión é mundial. Sí. Sí, pero, por exemplo, nós na Marcha Mundial analizamos esa imaxe, no mes de abril visitounos a Miriam, que é a responsable do Secretariado Internacional da Marcha, que é unha muller de Brasil, e que controla moito, e que fala sempre, ela está sempre moi alerta dos perigos do feminismo liberal, o sea, dereito para as mulleres, pero que acabar coa pobreza no mundo, pero
resolverte o problema. O sea, é como se decimos, vamos a paliar a pobreza no mundo e xa lle mandamos aos negritos pois unos camioncitos de Cruz Roja con la comida. Pero el coltan, a auga, os recursos os xestionamos. Non, para a marcha mundial eso non é unha solución, iso é pan para hoxe, fome para mañá, e aparte que non é. A diferencia de riqueza está porque hai uns países con uns poderes que lle permiten, históricos, militares e demais, que lle permiten usurpar a riqueza a eses outros povos. O que nos chamaba a atención primeiro, que fora a primeira dama, non era ele, non a que producía. Tiña tempo para eso, porque ti pide media xornada no teu traballo para dicir, non, mire, eu con media xornada, se me mantengo o solde e tal, porque vou a facer agricultura ecolóxica, a ver que te dice, ou vou a criar a miña filla, ou o meu fillo, ou a estar na casa e atendernos. Nada é de la China. E unha das cousas que está pasando en Brasil e que está pasando entre as mulleres, tamén incluso da Galiza, é como esta volta de tuerca do liberalismo que se chama crisis, non? Que é volta a precariedade, volta a traballos temporales, volta a traballos, pois nada, precarios, o sea, dunha hora, 2 horas, sin ningún tipo de condición laboral, o fan as mulleres campesiñas que aparte producen na súa casa, venden ese produto ecolóxico caro. Ese produto lle permite uns ingresos para poder pagar, e iso o volveu a comentar antes e se me pasou, para poder pagar a vida na aldea, que cada vez é máis cara e cada vez parecemos unha élite as persoas que vivimos na aldea, porque como non teñamos un soldo xa non podemos vivir na aldea, xa se encargaron os nosos concellos de declararnos urbanizable 500 metros para fastidiarnos ben. Non temos urbanizable nada, nin temos nin saneamento, pero ali no plano está que somos urbanizables cando queiramos. O sea, que teñen que vender o produto sano para traer o diñeiro para casa, para ese diñeiro repartirlo en outras cousas e compran comida lixo para a familia porque lle deixa algún diñeiro para poder aforrar. Claro, que con comida sana comemos sano, pero despois o internet e a electricidade temos que pagar con diñeiro real. Claro, por iso cando falamos de soberanía alimentaria non é tampouco pensar solo na comida e no inmediato da comida, sino como unha cuestión política de produción desa comida, de como se xestiona o lixo que produce a comida, porque é unha animalada, hasta as mazás veñen envasadas, e que lle pasa as mazás se as compramos a granel? Porque teñen que vir cunha bandexa e 40 plásticos. A ver, é un despropósito. É que a cidadanía, eu creo que a cidadanía temos que porlle un pouco de sentido común a todo isto, porque non é normal. Pero a culpa é nuestra, porque queremos todo cómodo. Llegar al súper... Por iso vos decía que cambiar os nosos hábitos de consumo e nos a costar, pero que, bueno, pouco a pouco, tampouco se trata agora de... tampouco temos por que ser... A ver, os seres humanos non funcionamos así. Eu desde que teño unha horta vou aprendendo, vou facendo e cada vez vou aprendendo a traballar mellor, a ser tamén máis sociable, a ser quen de compartir as cousas, as sementes, os produtos, e como ela estou... Pero non costa moito, son hábitos que vas... Eu, por exemplo, fai máis de 10 anos que guardo as bolsas na casa, tanto das compras de comida de abastos, como se me vou a comprar unha chaqueta, o día siguiente, se vou comprar un jersey, vou con esa bolsa. Quero dicir, son hábitos que colles, que si de verdad o queres e o sintes así, non che costa, porque eu fui facendo pequenas cousas, entre elas as bolsas, e máis cousas en casa, e non me costou, sabes? Si me olvido algunha vez, e non me caches, teño que coller unha bolsa, pero alguna vez, e despois vas ti. Eu queria facer un pequeno apunte sobre antes de errar. Con todo o tema este da comida ecolóxica e de que é moi cara e tal, e se falaba na primeira zona que tuvemos de consumo de economía social, é moi cara. É moi cara ou é o prezo xusto? Por que pagamos tan pouco polas cousas? A costa de que pagamos tan pouco polas cousas? A costa dunha industria que está explotando noutros países, noutras situacións, non está pagando o salario que debería ter toda esta xente que está no agro, que está pescando, que está... Entón, igual é o prezo que ten que ter, e igual temos que cambiar un pouco o chip coa comida e coa roupa, e por que Zara vende tan barato? Porque
explota xente en outros países, en China e por aí, para que aquí se pueda comprar a roupa a 3 euros. Pero hasta que punto é moito máis caro ou é realmente o prezo que habería que pagar e igual prescindir de outras cousas que non son tan... Eso es un poco relativo, porque vale, puede que sea el precio justo, pero el bolsillo no manda para... Bueno, pero un cambio será, non é solo... ¿Me entiendes? Pero comparado con el salario que percibes, una ayuda, lo que sea, no te llega. Sí, pero también es pequeñas cosas, evidentemente cada uno tiene un salario que tiene. Puede que sea el precio justo, que vale, yo trabajo en el campo y sé que lo que se ocurre... Tampouco pode ser o discurso ese de non, que a comida con es que é moi cara. Sí, pero hablando desde mi punto de vista y desde lo que tengo en mi bolsillo, es muy cara, ¿me entiendes? Vale, si percibo 1.500 o 2.000 euros al mes, pues mira, no me importa pagar 4 euros por un kilo de tomate. Pero realmente tenemos que ser un pouco conscientes de é moi cara, sí, vale, é máis cara que a outra, pero realmente prescindimos outras cousas, móviles, internet, porque alimentar hai que alimentarse, para subsistir. E igual as veces... A que non é ecolóxica, ao fin e ao cabo, ten un precio adicional que non está no precio real que estás pagando. Claro, estás pagando outro xeito, coa tua saúde. El dicía que o que se gasta en industria farmacéutica. Que despois eso, como non ninguén é un ente espiritual, acaba pagando. Teñas a palabra. Sí, non ia falar deso, pero quero dicir, os cubatas custan 6 euros e é o dobre que unha dúcia de ovos ecolóxicos. E o facemos todas, joder, creo que temos que cambiar as prioridades. E enlaza co que eu quería comentar, no? Que perdemos un pouco de vista a que para mí, e sei que tamén para Tereixa, é a revolución das revolucións que é cambiar o estado das cousas. E que todo isto que estamos falando non é posible é unha sociedade que non sexa feminista, non? É un pouco o que eu quería tamén que se puxera, sei que se puxera arriba da mesa na palestra, non? Pero a importancia real, eu falaba, bueno, todas temos as nosas ideoloxías, eu estive en Cuba, falei con mulleres cubanas e me decían, sí, aquí hai en marcha unhos cambios, aquí hai en marcha unha revolución, pero a revolución de verdade está dentro da propia revolución, e son os dereitos das mulleres. E eu tiña clarísimo, e eu creo que a soberanía alimentaria é imposible se non cambiamos o estado das cousas e se non mudamos o capitalismo. E o capitalismo é inmudável se non vamos a unha sociedade que valorice de outra maneira as nosas vidas e que valorice outras cousas, como os cuidados e outras prioridades. Se non nos organizamos de outra maneira, esos pequenos cambios dos que falamos, levar a bolsa, que son cambios que cambian cousas de verdade, pero creo que teñen que facer parte dunha estrategia maior e dunha toma de conciencia maior de que o que hai que mudar é moito máis profundo, non? E ven dende aí, de cambiar os roles totalmente e de empezar a darlle valor ás cousas que realmente teñen valor, como os cuidados, como estar ben, como ter tempo para nós, O bon vivir. O bon vivir, non? A teoría está, pois que sí, porque merecemos vivir de outra maneira e para eso só podemos facer, eu creo, dende unha perspectiva feminista, non? E creo que é importante non perderlo de vista, porque é a única revolución que pide cambiar todo radicalmente. Eu non coñezo outra teoría política que vaya a cambiar o estado das cousas de raíz e a un modelo totalmente diferente no que a vida sexa o centro da política. O único que hai, a única teoría que está expresada e que se practica no planeta é o feminismo. Son as mulleres as que están propoñendo ese bon vivir. Espera, dilo, compañero. En certos momentos do feminismo hai unha corrente que fala de que o mito romántico é unha creación sociocultural e que mantén o patriarcado e a sociedade consumista e todo isto. E que por aí que toda a publicidade, a música, o cine están mantendo ese mito romántico e ao mesmo tempo o patriarcado e a sociedade consumista. Entón non sei como vedes o que en todo isto do 15M poucas veces oío falar desto, pareceme moi... Do patriarcado? Do patriarcado? Non, do mito romántico, da creación sociocultural do mito romántico. Do amor romántico? Sí, é que me parece que realmente a clave onde está... por onde se está suscitando todo... Todo importante,
E que tiña había outra palabra aí, non? Sí, no, pero como sempre volvo ao reto, que é caso de realidade alimentaria, eu creo que sin quererlo destes a clave entre todos. Isto foi colaborativo, digo, a clave entre todos. Por un lado estaba a tua idea do marketing, que o marketing foi o que cambiou o siglo XX, non? Que consumíramos plástico e que consumíramos en voz, foi o marketing. E ti fai uns 10 minutos dixestes, non, é que o vídeo cando prepararon os profesionais do cine sobre a mina de Corcoesto tuvo tanto éxito, eu creo que aquí o que falta é que personaxes involucrados coa alimentación, como lle chamades vos? Coa alimentación ecolóxica, a produción ecolóxica. O discurso ten que estar profesionalizado por profesionais do cinema que fan unha mensaxe que chega a todos. Eu opino. Son feministas. Non te entendí. Dixo Ximena que era antifeminista. Bueno, que sean mulleres. Por que será? Por que será? Eu creo que é diferente, porque... É que eu non vene aquí só diferenciando os sexos, eu vene aquí a falar... Xa, de soberanía, sí. Pero mira, é que eu creo que o tema de Corcoesto é moi impactante polo tema en sí, porque... Sí, bueno, pero despois supero no empaquetar, supero de dar... E porque está no momento no que estamos de sensibilización no país, levamos moitas plataformas, moitos anos ali ao oro da minería, por iso levamos unha trayectoria e a veces está o campo abonado. O da soberanía alimentaria tamén. Pero cuidado, o dixemos antes, as mulleres tampouco estamos solamente por a produción ecolóxica que cae enriba do noso lombo, o cuidado da terra, o cuidado das persoas e o cuidado de todo. O feminismo ten que ser transversal, ten que estar en todo. Sí, bueno, claro, que... Cando falabas dos salarios, que había un tal, que era problemático, non? E eu entendo, porque eu nunca chego a final de mes entre unhas cousas e outras, e Dios, cada vez que vexo que un paquete de café de precio xusto é o que vale, eu que son cafetera a morrer, e me falta dosis e me pode dar algo, morro. Entón, entendo moi ben o que estás a dicir. Que pasa? Eu creo que aí temos que dar un paso. O das bolsas está genial, o das hortas nos colexios está genial, e vamos a ir dando pasos, e a da ocupación de terra genial, pero hai que seguir traballando. Isto é un proceso, o dixen antes, non é unha revolución de chegamos hasta aquí e aquí nos paramos, non, isto é un proceso, estamos en aprendizaxe. Hai un artículo moi bonito escrito polas mulleres da Marcha de Brasil, e está colgado na páxina nosa galega, Xentrades, que se chama O traballo dos coidados, que como as mulleres en Brasil organizaron, as mulleres, os barrios de comida, os comedores por barrio. As persoas con un salario baixo non chegaban a final de mes, pero se puñamos o salario en conxunto daba para comer todo o mundo e ainda sobraba diñeiro e comer ben. Eso se pode facer. Eu te digo que hai produción ecolóxica hoxe en día en Galicia que lles falta circuitos de comercialización, e digo pola miña horta. Eu regalo verdura e regalo leitúa e regalo cousas que ao mellor se tuvera unha canle estaría, e non me apetece levarlo aos comedores sociais, porque non me apetece. E debo decir por qué, porque son contraria a limosna. Me resulta repulsivo dar limosna. Me parece, a mí me dá mal rollo, de verdad. Pero os canales de distribución xa tens que falar cos distribuidores. Ou ter unha página web ou canales informais. Sí, hai canales, sí que hai. Pero o local informal tendrá que pagar unha renda. Non pagamos rendas, non pagamos nada. Eso é que a visión capitalista. Intentamos, fomos unha charla, a primeira palestra de consumo responsable. As propias cooperativas decían que as produtoras tiñan o prezo xusto dos produtos pagados pola xente e simplemente achegaban unhas caixas onde tú recollías a tua comida. Esa é unha cadea de distribución a que non hai que pagar ninguén máis que a persona que produce o alimento. O prezo xusto... Perfecto. Mañá, os 90.000 obrensas, facemos eso, danos para todos. Pero un proceso. Claro, non podemos facer así. Aí falamos de procesos, non de ofertado para o Bueno, pero de aquí salimos desconvencidos e mañá en vez de ser 90.000 son 1.000. Hai servicio por 1.000. Sí, sobra muchísimo. El suelo Eu digo por a comida, porque non así de... Eu vou tres veces ou 4 veces
vamos a multinacionais galegas, claro, nótase perfectamente que é da costa, porque aquí temos a multinacional alimentaria, nunca é nomeaches. E entonces, eu son, por exemplo, do Ayuntamiento do Millón de Porcos, que nos teñen as... Bueno, últimamente, colleron subvención da Unión Europea, cerraron as balsas. Ponte de ramo. Non. Sí, cerraron as balsas, porque senón, cando anos como, por exemplo, distes, chovía moito, as balsas desbordaban por os ríos, e vamos, temos ali temos moitos acuíferos, pois, contaminados desde hai anos por as balsas de nitróxeno. Unha cuestión concreta, por exemplo, en Ourense, a xente da Praza de Abastos, as propias... As do Rianxo. Non, as que se organizan na praza, todas, as comerciantes e tal, puxeron a dispor a hora da cidadanía que por 0,60 céntimos o metro lineal te podes poñer no Rianxo a vender a túa produción ecolóxica ou a túa produción caseira, non? Bueno, é un paso. Sí, é unha forma de ocupar un espazo que se está caendo, que está perdendo pues que tal, e é unha canal de distribución. Quer dizer, igual o que temos que fazer é incidir máis en que se podan facer e se fagan en todas partes, non? A 90.000 non hai, pero tampouco vai a 90.000 de consumir claro. mañá. Despois había aparte do traballo por barrios, o da socialización dos coidados e ao reparto dos traballos tamén é importante, non? Para as mulleres sobre todo, porque xa non vou outra vez a repetir que a carga cultural que temos as mulleres de coidadoras e proveedoras, non? De todo o sustento familiar, etc. Cando falabas do patriarcado como mito romántico, do amor romántico, eu creo que o feminismo é unha das correntes que máis hachazo lle meteu a todo eso. E de feito... É precisamente o transvestismo, o lesbianismo, incluso eso, a denuncia da homofobia e todo, sí, pero creo que non se lle dá moita voz a eso. Sí que se lle dá, Bueno, sí que se lle dá. En moi poucos sitios o escoito. Claro, a ver, é que eu aquí vim a falar da soberanía alimentaria e un pouco, pois explicar como a soberanía alimentaria é un concepto que xurde pois, no mundo de vía campesina, no mundo da América Latina e como se vai extendendo e como en Europa ou rexións, no, que estamos metidas no que iramos ou non e somos da Unión Europea, para mal que nos pese, en moitos casos. A ver se salimos dunha puta vez. A ver, ou que nos voten, ou carallo que non nos voten. Una reflexión antes de sí. si me lo permite. Vale, sobre el papel de la mujer en la clase. Todo este tema. No hay que ser ni pro-machista ni antifeminista, pero una pregunta. Habéis dicho que solo la mujer es capaz de llevar eso a cabo. No. Culturalmente, las mujeres o reivindicativamente. Solo las mujeres podían... No, es que eso se son capaces fueron capaces de moverse hasta ahora. De moverse hasta donde queráis llegar, ¿no? Yo considero es una discriminación hacia el hombre, igual que el hombre estaba haciendo hasta ahora hacia la mujer. Entonces, si queremos equiparar todo, no sé, creo que debemos ser los dos de la mano. Claro, pero mira, ti estás falando de que nós, como falamos das mulleres, discriminamos os homes. Eu en ningún momento uso solo o xénero femenino, sempre digo homes e mulleres, o sea, cito, que pasa? Que son feministas. E teño moi claro que como non demandemos determinados aspectos, por exemplo, a visibilidade, que se recoñeza os nosos saberes tradicionais, por exemplo, ti abres un libro de agricultura e todo o que sabe miña nai sobre a recollida, ou un libro de biología, ou un libro de economía galega, abre un libro de economía galega sobre o mundo rural galego, e todo o que sabe miña nai sobre a recollida das sementes, cando, como, o tipo de terras, o tipo de gando, o tipo de erva que hai que darlle a vaca dependendo de na estación na que este a vaca, como se confan os regos por sistemas de gravidade. Iso todos saberes, todo o que sabe miña nai, non o atopas en ningún sitio recollido. Por iso vos decía antes que había ocultación de riqueza que só aportaban as mulleres. As mulleres antes en Galicia sabían moitísimas cousas, sabían curar con ervas, cousa que o mundo industrializado prohibiu. Sabedes a loita que hubo pola stevia na Unión Europea, que é unha planta que endulza e se prohibiu. Entonces, cando as feministas decimos
que se visibilice o traballo da muller e se respete, e se respeten os nosos tempos. Non queremos con eso de que non se visibilice tamén os traballos que facedes os homens, pero que vos iso son tedes. No, pero yo creo que debemos ir juntos. Claro, ¿no? es que tenemos que hacer hincapié en... Pero el hincapié lo tenemos que hacer, claro. Cuando vayamos juntos ya no haremos el hincapié. Pero por ahora no vamos juntos. Entiende. No, porque yo, a ver, digo, si el concepto es ese, y si claro que según nosotras nos hemos equivocado, porque está claro que nos hemos equivocado los hombres. Sí. Yo no hablo de mí, bueno, hablo y perdiste durante toda la historia de la humanidad. ¿Estáis seguras de que el camino que lleváis vosotros es el correcto? Si non estaría aquí hoxe. Mira que o veño de traballar desde as 8:30 da mañá, preparar esta charla, o sea, a ver, eu estou moi segura, e estou moi segura de que partimos dunha realidade diferente, que tíos e xamos compañeiros de clase obreira traballadora, de que tienes un tipo genial, de que chegas a tua casa e coidas as túas fillas e fillos, eres colaborativo, cooperativo, non quere decir que foras educado para eso. O eres porque quixeches e porque te reformaches. Que pasa? Que eu, como nacín nena, fun educada para ser criada, para ter ao meu tempo sempre a disposición das demais persoas. Eu son dunha familia moi grande. As persoas que coidamos a miña abuela e meu avó enfermo fomos as netas. E teño uns primos encantadores, os que lle quero moito, pero nunca os vin, pero por educación. Claro, que pasa? Que cando a educación te dá o privilexio de poder escoller, carallo, como nos agarramos a ai, yo eso non sé, ai, yo eso non puedo. Claro. Outra cousa sería, e teño un compañero que levo vivindo moitos anos, diría, eu fui educado como isto, pero rexeito e estou aquí. O lado da oprimida, o lado... Por iso o feminismo cuestiona todas estas cousas. E por que non é valorable que unha persona deixe o seu traballo e coide a súa nai, ou coide a seu pai, ou coide a súa filla que está enferma? Porque este sistema de mierda capitalista nos proíbe aos seres humanos atender as persoas que queremos coidar? Porque non se permite a conciliación familiar, por exemplo. Porque les repercute en sus beneficios anuales. Pois que se jodan. Sinceramente, traballamos con seres humanos, non traballamos con máquinas, e estes tipos están obsesionados con la producción, con la cuantitabilidad, o sea, todo lo que es medible, todo lo que es producir, ¿para qué? ¿Para qué vamos a producir máis? Si non necesitamos. Entonces, a soberanía alimentaria é un proceso de cambio humano, de que ser un cambio planetario, para nós moi importante, que nos faría personas moito máis felices, e nos desestresaría un pouco, e que é unha luz a este mundo oscuro que nos están vendendo, que parece que aquí estamos abocados al fracaso. Bueno, vamos a salir ya de la crisis, levan así nos de cantos anos. Non vamos a salir, vale? Entonces, nós que somos clase traballadora, que somos persoas intelixentes, sabemos que non vamos a salir, e se salimos vai a ser esclavizadas, porque os convenios laborais sabemos como están, porque as condicións laborais están como están. Non somos idiotas, pero tamén nesa inteligencia nosa temos que saber construir outra cousa. A clase privilexiada vai mirar por outro lado e le vai importar que comamos comida basura, que nos quedemos sin agua potable, que nuestros hijos se mueran de tifus, etcétera, etcétera. E está igual. Pero a nós non nos dá igual, e nós temos outro discurso, porque nós sí que somos, como te diría, humanistas, e dentro dese humanismo sabemos que o patriarcado, que é esa cultura ancestral que fai que as mulleres, por nacer mulleres, sexamos que ser teñamos en todas as culturas, curiosamente, e non só no capitalismo, sino ao longo de toda a historia, todo que é feminino hai que machacarlo, que non se decida, que a muller non sexa libre, que a muller sexa dependente. Que pasa? Por qué? ¿Dónde está? Nos teñen medo, fin de contas. No, nos queren controlar. Saben de sobra que a produción, o dixo meu compañeiro, tenemos el don de la maternidade, a produción de esclavos, e xa vou a deixar de falar de seres humanos, porque estes o que queren son esclavos e esclavas, a produción de esclavos depende de nós. Si superan producir seres humanos mínimamente inteligentes, con un útero artificial, o estarían facendo, ou que pensades, por onde vai a investigación xenética agora mesmo? Sí, xa se pode. Xa están facendo.
Pero inteligentes, moi inteligentes parece que nos salen, porque hai algo que nos hace sociales e que aí necesitamos uns mecanismos de cariño e de crianza. Vale, entonces, cuidado que non nos vendan, e que non nos vendan fantasmadas de cousas maravillosas que só vai a ser levado por unha élite. A min a élite me trae de lado. Eu o que quero é que todas as persoas traballadoras teñamos unha vida digna, e non só en Galiza, sino en todas as partes do mundo, porque somos as persoas traballadoras as que nos merecemos estar aquí, non? Digo eu. No, esto non vale. Vale, pero eres clase traballadora, ou eres como a duquesa de Alba, que vives de Claro, é que a mí me fai moita gracia cando yo teño que explicar aos meus alumnos que vivo en un estado democrático donde todas as personas tenemos los mismos derechos y deberes, y sempre digo, podedes por jaja al lado, que non vos digo nada. Se parten de risa. Que mismos derechos y deberes? Que deberes ten un cura? Ningún. Hombre. Pero cobra, ¿Y dónde opositó para ser funcionario do Estado? A ver, que me diga. ¿Qué? Hombre, como primer funcionario, o rey, mira que... Claro, pues eso, ese, ¿por qué? Todos iguales ante la ley. Que cousa ten? Bueno, eu creo que tedes aquí unha asamblea do 15M maravillosamente montada. Vale. Que tedes... Claro, a ver... As cousas... Tamén, hasta en eso somos moi burgueses. Hasta en eso somos moi burgueses. Temos moi pouca paciencia para estar con xente diferente a nós. E temos moi pouca paciencia para construir cousas de multivariedade. Y claro, ya me viene el niño este que no me quiere coger el sacho. Bueno, pues ya, pues a mellor hai que cambiar a estrategia, en vez de... Hai que facer outras cousas máis atractivas. Claro, falar de hacerlas. Se compra un tractor, le volvamos. Para que me deran por... Claro, hai que... O sea, no catastro que teñen acceso ao catastro, claro. de propiedades. Además, a lei de incendio exige que este limpio. Xa. E me dixeron que eso que non quera información da intimidade personal, pero esa persona que se pone en contacto conmigo, non ten que ser algo. Igual que dices que ten que limpiar un monte, se limpiades, hai unha persona que dice eso. Pero para iso tenes que conseguir a creación de bancos de terras e cousas así. E te digo que non é tan difícil a profesión. No Polvorín nos cederon un veciño, nos cederon unha finca e estamos cultivando unha horta. Que sí, que sí. Empeza a ver ese... O orto do concello. Non, un veciño, da terra, un veciño, nos deixou madeira. Dos amigos da terra. Bueno, sinto darnos que cortar por esta fecha, nos van a votar. Nada, gracias a Teresa. Ahora vamos a poder montar otro ciclo de estos y traer otras charlas interesantes La horta. sobre hortas y